Pois sí que é difícil isto de tocar a frauta. Mola! Conseguín que soara. A ver que pasa se tapo estes buratos. Son un xenio! É unha mágoa que non estivese ninguén aquí para admirar os meus logros. Ei, para un momentiño. Oiches iso? ¡Ah, que bonito! Será un paxaro? Aínda que non coñezo ningún paxaro que cante así. Podería ser un paxaro descoñecido para a ciencia. Eu unha vez case invento un. Lémbroche que foi un soño. Sí, estaba dormido, pero o soño foi moi real. O paxaro incluso podía voar. Iso non é o canto de ningún paxaro, estou segura. É que non é ningún paxaro, son pedras falando. Que? A min pareceme música. Música, di. É evidente que son dúas pedras falando entre elas. Ben, imos velas antes de que se enterren ou marchen rodando. Tutu, non espantaría as pedras. Non, eu creo que non espantei. Ola, Tutu, que é iso? É unha frauta. Estou tocando música. É bastante complicado, pero moi divertido. Así que era música. Ao final quen tiña razón, Non teño a culpa de que Tutu toque música como a unha pedra. E como dis que se chama iso? Chámase frauta. É un instrumento musical e deixoume a Fante para que aprenda a tocala. Teño que dicir que é bastante difícil, pero eu son moi hábil. Como funciona? Tes que cubrir os buratos en diferentes combinacións, un para cada nota, e ao mesmo tempo hai que soprar de xeito constante por un dos seus lados. Ra, fantástico! Que mecanismo máis curioso! E Fante non ten máis instrumentos? Ui, ten moitos máis. Veña, vamos á casa de Fanti. A ver o que teño por aquí. Let me see. Un tambor para Rafa. A drum for Rafa. E un precioso xilófono para Linda. A beautiful xylophone for Linda. Como dis que se chama? Un xilo que? Un xilófono. Que palabra tan rara! É como se chama o meu. Tamén soa extraterrestre. Oh, tambor! Isa drum! Pois vou tocar o meu tambor. Rafa, un tambor non se toca así porque non é un instrumento de vento. A wind instrument é un instrumento de percusión. A percussion instrument hai que golpealo con eses paus que se chaman baquetas. Ra, fabuloso! Que ben soa! Vou probar o meu. Estupendo, Linda! O xilófono tamén é un instrumento de percusión. Ra, fantástico! Parade! Stop! Isto é unha tolería. Para tocar xuntos tedes que seguir un mesmo ritmo, como nun concerto. Que é iso, Fante? Un concerto. A concert. É cando moitos instrumentos se tocan á vez baixo un mesmo ritmo. Fai que soe moito mellor que por separado. Oh, eu quero facer un concerto. Eu tamén. Pero non será un concerto, será un concertutu. Está ben, faremos un concertutu. Para facelo ben, teredes que aprender cada un unha melodía, a tune, e logo tocarémola todos xuntos. Tutu, intenta facelo coa frauta. Moi ben, very well. Dum dum didi dum didi dum didi. Linda, xa tes. Rafa, ti marcará o ritmo. Pum pum puro pum pum puro pum pum puro pum pum. Perfecto, Rafa. Imos alá, rapaces.
Hoxe quero cantar, eu quero voar, eu quero tocar contigo. Xuntos soa mellor, se imos ao ritmo do noso corazón. Sentes que voas cando tocas o instrumento. Nese concerto no que a todos leva o vento. En toda nota vais tocando máis cancións. Se as compartes sentirás máis emocións. Hoxe quero cantar, eu quero voar, eu quero tocar contigo. Xuntos soa mellor, se imos ao ritmo do noso corazón. E vivirás toda a maxia dun concerto. Verás de Magic ou de Music en directo. Sentes que voas cando tocas o instrumento. Nese concerto no que a todos leva o vento. Hoxe quero cantar, eu quero voar, eu quero tocar contigo. Xuntos soa mellor, se imos ao ritmo do noso corazón. A maxia da música. Magic of the Music, díxenvolo. Contigo